Rumorosa, Susana. Vinde acá a mesa, por favor, porque tenemos una bonita sección. Sí, que... lo peixe. Ven aquí, Susana, ocupa o centro, por favor. Da un saúdo ao Altísimo, que está ahí arriba. O Altísimo do noso realizador, que nos recolle. Tico puño, Susana, non vayas coa man. O Altísimo. ¿No? Susana é a protagonista tamén da nosa sección. Da nosa peixe. Chamada Todo que ven na rede é peixe. Damos de aí. E damos de aí. Observade. Pisade que fai Susana no rato libre. Aí estamos. Sí. Quen é Susana? No seu vídeo Barbarella Return. Barbarella Return. Sí, señor. Mirade. Por Monte Alto adiante, por la rúa de Independencia. Que Monte Alto tamén ten delito urbanísticamente. Sí. Bueno, unha burrada. Pero observade como mira, Susana... Mira. Que corpazo. Loce, bota alta, perruca malva, pistola fantasía... Mirade, cousa bonita. Como te ves, Susana, ademais de guapísima? Sen palabras. Véxome facendo winde. Que é do que se trata. Esa foi a imaxe da festa do Orgullo Gay deste ano na Coruña, que celebrastes tan ben e que espero que disfrutarades.